empezamos. Moi ben, vamos a rememorar brevísimamente o que aconteceu o último día, que se ben recordades, foi ese encontro con aquel dragón, porque os chamáns dos linguas bífidas, non? Dese Moanya, dese deus que vos habían falado, dese home lagarto primixenio que os había enxendrado a todos e o cal, pois, seguíano religiosamente. Habíavos dito que un dos problemas que tiñan era o dragón que había nos cenagais de Hull, de que non lles permitiría ir a un sitio onde poideran descansar tranquilos, un novo fogar, unha gorida distinta a esta, da que polo menos os xamáns non estaban de acordo, porque claro, no momento en que intentaban enviar ao mellor algún pequeno grupo de exploradores, eran ou devorados ou volvían menos dos que deberían. Entón, claro, para que vos gañarades a confianza dos chamáns, bueno, da súa tribu, porque non todos os días un grupo de 3 persoas se carga a un fucking dragón. Vos dixéchedes, vamos a ir ao centro do Cenagal, vamos a atopar a ese dragón Cirulax, era o nome que tiña, e vámoslo a destruir, porque esa é a palabra. Quizás teríamos unha baixa de Oceanos, que se sacrificou, pois, moi ben, porque solo quedando os seus peiños e recollendo o noso amigo Glifo. Pero fuchedes capaz de lidar con ese dragón zombificado, e agora estabades pensando en como levar o seu corpo, o que argallar para poder levalo hacia a gorida das linguas bífidas. Agora ben, a sangue do dragón mancaba o seu olfato. A súa sangue pútrida entremézclase co ácido cuspe, con esa mierda que botaba pola boca, e dá de resultado un olor terrible. Menos mal que quitedes a Glifo, e pola súa ascendencia ou quizáis por o seu desarrollo na súa vida, pois ten máis forza de que vería e el ofrécese a cargalo, que xa sería unha pesada carga, téndose que meter por o lamal, por toda esta braña que vai haber, os poucos camiños que ides a ter que disfrutar. Agora pregúntovos, o voso cometido, o que ides facer os tres agora mesmo, despois de estar reventados e collendo os restos das criaturas que queden, é volver, verdad? Ides volver. Non me ides a decir vamos a facer un descanso longo no medio do Pantanal. É o momento de facer un descanso longo no medio É do... momento de facer un descanso. No, eu por min volvemos. O sea, o que É momento de facer poden un descanso descansar, curto. o que eu tarde en facer unha Un pequeno carreta descanso, desta un de- descanso curto destes É incríveis. momento de facer un descanso curto, Gabriel. Gabriel! Meu Deus. Non se me escoita, eu creo que sí. Escoitas, Sí. che ben, ó. Entón. Escoitas, che ben, ó. Ahora, joder, como tardo en cargar esto. No. Os Aí poñemos os É piños. necesario. Era é totalmente necesario os necesario. piños. Non Era vexo os necesario. peiños. Estou detrás. Ah, está aí. Vale. É que eu desde a miña pantalla vexo como ten os piños ao lado, pero non pasa nada, poñémolos aí no medio e medio. Este é o chop de mierda increíble, Tania. Solo prometido botei de aquí Deus. 6 horas facendo. Solo tin 6 horas facendo os piños. Os piños. Os piños eitosos, que agora xa non teñen dono. Ai. Como diría algo. Bueno, como eu non teño que descansar, mentras eles fan o descanso corto, eu póñome a facer unha carreta destas de... Improvisada, non? Sí, Algo improvisado. asegurado co, pois bueno, as poucas ervas que atopes por aquí, algo de auga e, bueno, a madeira morta Teño ou corda. podre dos árbores. E atalo todo con corda. É increíble. Espero que suxeite todo perfectamente. Pero E teño aquí hai algo... 10 barras de ferro tamén. Tes 10 barras de ferro. Cumprinas cando fixen o personaje. Ben. Espérate, Lara. Eu non che dixen que puderas descansar, Ah, perdón, como dixemos que íbamos a Asústome. facer un descanso. Bueno, vou preguntar o que ibedes a facer, non que o que fixerades. Ah, discúlpeme. Pon que eu fixen fai 11 meses e 364 días. O No, típico. sí, O a verdade típico. que sí.
A ver, 11 meses, chaval. 11 meses Fai un polo ano menos. que botei eso, non lle fagas caso. Vale, igualmente o Channel Divine voucho sacar, se me permites un momento, e mentras vou a decir que é o que acontece. Vale, vedes que efectivamente o vosso compañeiro empeza a sacar ferramenta, empeza a argallar algo ao lado do corpo do dragón negro, do xoven dragón negro. Mais, compañeiros, a néboa comeza a espesarse. Dénsase até tal punto que a pouco máis de 20 pés prácticamente xa non podedes ver. Que facedes? Descansades, sen ningún problema, non? Faltanme respostas, Yo- senón vou tomar eu acción. Eu pregúntolle se é ben correcto que descansemos ou se prefiren que marchemos. No medio dun cenagal. Vos diredes. Eu vou facer unha carreta improvisada. Vas a facer un quí? Unha carreta improvisada para levar o corpo da besta. Vale. O sea, que queres levar tu cadáver desto. Sí. Sería mellor alejarse, conseguir unha carreta e despois volver. Mm. Acabamos de rematar co peligro deste pantano. Un deles. E outra... si, bueno. Un deles. Bueno, pois o siguiente tamén podremos con el. Alguén reviveu este dragón. Sí, claro, pois... Moi bo punto, o que acaba de decir el Lara. Pois entonces deberíamos quedarnos aquí por si volve e poñer fin ás súas maldades. Non podemos deixar que ande por aí solto. Miren, que tío, estás feito mierda. Estás te dicindo este mal de pegarnos con algo que reviviu o dragón. Este home está nos seus cabales. Non creo. Podemos... Si tedes medo, eu comprendo. E podedes ir sen min. Mima, pedazo accidente hubo aquí. Non é medo. Non é medo. Pois entre Puebla e Ribeira. Estamos nun cenagal. Sí, claro. Estás espesando a néboa. Non vexo o problema. Miren, dache Ese bicho estaba impresión de morto e que reanimaron. a auga que estaba estancada á túa esquerda acabase de mover algo. Eu creo que eso moveuse, sin algo. Non vedes nada os demais. A ver. Está claro de que acabamos de sobrevivir un encuentro peligroso. Eu entendo que vos sufristedes máis que outros. Sin comparar o noso compañeiro, fago aí unha seña Unha de de man aos respeto pés. aos Eu peiños boto o antebrazo dereito, sabes, sobre a cara, estiro a cabeza hacia arriba e digo, Dios, pese que algúns máis que outros. Sí. Pobre Océanos. Como esta vitoria é tanto nosa como de Océanos. Menos mal que non sabía falar con ese señor, Pobre home. Douno todo por nós. En sus pés. Os peiños tamén, ahora son nosos. Entonces, eu vou facer unha carreta. Máis que nada, porque deixar aquí o cadáver e si volve esa persona que o reviveu ou calquera outra cousa e so leva ou ten algunha outra intención nefaria co cadáver, prefiro non deixalo. Vale, estou de acordo. Entonces, Ademais, é a prova que necesitamos para demostrarlles que fixemos o que pediron. vos descansade. Atopade un rincón alejado da auga onde haya terra seca ou al menos firme e descansade. Non teñades problema.
eu podo me encargar de fabricar solo a carreta. Pois non. Ok. Parece vos ben? Vale, pues vou buscar un sitio medio decente, macho, porque non sei. Moi ben, moi ben, moi ben, moi ben. DJ, quero buscar un sitio apetecible. O sea, mellor dito, un sitio Apetecible. menos puto porcalleiro que hai aquí. Vale, antes que nada. ¡Ah, mierda! Espera un ¿Qué hizo? momento. Nada. No Era teníamos por que pedirlle ver, a ¿no? Tania. No, Vale. está ben. O que pasa é que quería que tirara ela. E Quero Lara, que sea voluntario. sí. Quero que lle deo ao botón. Eso é o punto do que vos estou a Non nos facer. gusta dar botóns. Uf, isto vai che gustar menos, Lara. Vale. Ai, non. Velo no chat, Lara. Tus compañeros non van a ver o resultado. Pero ti e eu sí. Ah, bueno. Como? Espera. Non era o que esperábamos. Ai, la puta madre, pois sí que superaches. O sea, eu cando me un 6 digo, bah, non lle dá. Todo o No. contrario. E Lara, mentre os teus compañeiros... Tío, un 9. Mentre os teus compañeiros están a falar de buscar un recuncho, de ver como poden... Tonterías. A ti hai algo... Notas que hai algo nas proximidades que intenta xogar contigo. É como de súpeto podes escoitar unha risa na distancia, pero ti eres totalmente consciente de que isto é un efecto máxico, algo para doblar a túa vontade. Se non vas dicirlle nada aos teus compañeiros, tranquila que lle vou a decir a Mirren que é o que ten que tirar. Vou, sabes, vais dicir, hai alguén aquí. Vale, Mirren, vas a cambiar o teu curso de accións cando di o teu a compañeira iso. O que? Perdón, repite? Hai alguén aquí. Acaban de intentar controlar. Eu xerei que vin algo moverse na auga antes. O sea, vou dar un vistazo, sabes? Non sei. Vistazo. Por se detectas algún tipo de rastro ou é máis un... poño a Busco a ver se hai orella... alguén detrás dunha pedra, detrás dun árbore, sabes? Non sei. Vale, vouche preguntar a ti directamente para que ti me digas. Queres tirar percepción ou supervivencia? Creo que a supervivencia neste caso, que non creo que haya nadie. O sea, isto vai ser máis ben algo que poda evitar aquí que sea un cabrón, sabes? Que algún bicho, algunha cousa destes. Ajá. Vale, non pasa nada. Sin control mental. Xa tiraches Fuah. mano, fantástico. É un chupacabra. Hostia. Outra vez. Esto, pues quedaste un pouco consternado porque realmente Está ali ao fondo, mira. Ali ao fondo... Ah, no, é un tronco de árbore, vale. é un tronco Non de é árbore. nada. A 20 pés, a menos de 20 pés, pues ves a silueta dun árbore que parece que, sabes? Que ao mellor era algo, pero efectivamente, cando te chegas un pouquiño ou afinas a visión e te concentras nelo, pois é unha árbore morta. Vos me decides que ides a facer, porque a cada segundo que pasa eu teño a vontade de decidir ou decirvos cousas interesantes. Glifo, ti a maiores do que te están a decir os teus compañeros, ti está chinclan aí preparando. Ah, vale. Entendo, non? Pregunto. O sea, tamén mo dixeron de hai... Sí, díxenvelo aos dous. Vale. Entonces... Hai alguén que está aquí e que me intentou controlar. Isto non fai falta. Pareceme grave, oiga. Pero que estou buscando ver se hai alguén aí, a vista. A 30 pés. Dou un rodeo pola zona. A 30 pés non ves nada, De feito, vas cos teus compañeros ao lado. No. Dame un segundo, veño ahora aquí. Ai. Sen problema, van fantástico. Vale,
é dicir, eres totalmente consciente de que a 20 pés que te separas dos teus compañeros deixas de velos. Vale. A néboa espesou o suficiente e incluso debes de decir de que, bueno, non é unha maneira natural, ao fin de contas. Parece que como no momento en que mataches ao dragón, algo, ou a paranoia, sabes, esa intuición che di de que hai algo sobre vos. Pero a 30 pés non detectas ninguna aberración, ningún celestial, ningún ser férico, demoníaco ou elemental. Bueno, non morto o dragón, non, sabes? Tampouco muerto, xa non debería de... Algo que Xa, teña xa halo. non morto. Deixame miralo. Non. Se o entendín ben, non. Non hai un Holy Power por aquí. Vale. Nin Holy, claro. Pois volvo para atrás e dixo que non atopín nada. Non, non. Acércaste un pouco máis para lá e dis, eu aquí non vexo nada. E intentas volver, non? Na distancia. Sí. Bien. Cate unha fena berrete. Vale, entendo que isto é unha criatura. Vale, bien. Vamos facer un pouco o mesmo que fixen con a tua compañeira antes. Pero ahora para ti algo. Mierda, outra vez. Olvida ese dado. Dinlle a que chupida, Hai que lanzar pero cousas. tirando. Me cajo na puta mai que me fixo, caralho. Ah, Ahora. ahora. De inteligencia. Se un 6 ou un 9. Un Vale, 6. ves na distancia por algún motivo como se abrira a néboa que hai unha especie de casa ben disposta para que podades descansar de puta madre. Ui, Chopeada, increíble. Boa chopeada. É Non quero dicir, decir parece nada, unha casa destartalada, é dicir, a ver, non sabes como é a historia do Cenagal de Hull, pero está claro de que esa casa ten un centenar e ainda se mantén aí. Parece que non foi totalmente inundada, quizáis é un bo sitio para poder descansar. Vale, volvo a son deles. Non hai problema, chegas xunto a eles. Pois... Ven ali unha casa. O meu podería descansar ali mentre eu sigo construindo a carreta. eu creo que a peor idea que dixestes en moito tempo. A ver, non sei. Non... Parece... A ver, non está en tan bo estado, pero mellor do que parece por estar nun pantano ao lado do sitio dun dragón. Polo menos non ter os pés mollados. Claro. Ah, bueno, se non quere decir, non hai problema. Non digo que non quere, pero... uf. Eu vou seguir construindo. Ben, voulles a preguntar aos teus compañeiros, dado que ti lle ofreceches. A ir a casa esa, que claramente non vexo, porque se abres xa digo, eu aí non entro, eu. Non, o vosso compañeiro asegurou que andando todo recto ides a topar unha casa. Unha Xa, bueno, casa pero eu que... intuyo que é destas casas, o sea, intuyo que é unha casa Pero destas que entras eu e hai preguntiche a ti. algo ou alguén esperando darche no Di- aí, que sabes? Dígoche a ti, tira o historia, cuchillo máis amigo. oxidado do pueblo. No, tira historia. Cago en- Recordas ou lembras algo do Cenagal de Hull? Que é o que había Claro, aquí? Por que este un Cenagal? estilo de casa colonial non é desta zona. Sí que é certo de que Claro que me o acordo, Cenagal, pues claro. de que o Cenagal, vale, foi crecendo co paso dos anos. Hai 20 anos non estaba tan extendido como estaba agora. 2 minutos. Sí, sin problema. E hai Sí. 40, quizáis o Cenagal era unha décima parte do que agora nos mapas se marca. Perfectamente pudera haber unha casa aquí,
pero no medio, sen ver nada e demais. Aquí hai algo raro. Raro no, é o que che digo. Aí detrás vai haber algo ou alguén con tremenda capacidade de apuñalamiento nas costas e moita alevosía e intencións de hacer el mal. O sea, por motivo ningún, porque aí non pinta nada. Ese señor aí é totalmente apolítico e inmoral, pero non estou en contra deso. Estou en contra de non quero ser eu o señor que vai aí a que lle peguen unhas, sabes? Unhas tremendas navalladas. Unhas laceracións a altura dos riles, tío, o sea, que non. Ben, Elara, ti que opinas dunha casa misteriosa no medio? No, el Lara marchou, pero sigo rosmando eu vou seguir rosmando. É verdade. Que non é ni medio normal, a donde cara me vou meter eu? Escollestes os peores mans para decirlle vai pacas. Vai para casa. É que, a ver, está a ondulación esa da agua que se move, o dragón que vimos de derrotar, a outra que controlan, as sombras que desaparecen por ali polos árboles, é unha puta casa embrujada. No. Colga os peiños de Zenos. Son Colga un os chisme de... É un O que me toque. faltaba, sí, Claro, un guar. amando mono, sabe? Leva amando mono, estiro os dedos dos pés a ver se me dan deseos tamén. É que non sei, estás dicindo unhas tonterías de cátedra, Glifo. Vou seguir construindo. Claro, Da o charrisa, teu claro. compañeiro Ah, dalle marteladas aí, escoitas como Eu vou seguir botando mierda. todo. eu vou dicindo, sí. Dicíndole que é moi mala idea estar aquí, joder. Cada vez están aparecendo máis cousas. Mirrin, donde Vai nos a dar un aire desos. Que? Un aire. Mirrin, donde está Elara? Ahora moito que estás a roñar ao teu Merda. compañeiro perdeu a visión dela. Donde está Elara? Ao mellor cagamos. Estaba aquí. Non a Onde ves. vai a casa? Ti non a vías, joder, que o outro má meteuse aí para Ai, ver e Grifo. logo volveu. Ti estás aí con Grifo, estás roñando, pero desto de que Onde miras vai polo Elara? rabillo, Lara non está con vos. Tiro unha... Boto unha visual. Pero que ves? Se están pasando cousas. Esta tola aí foi capaz de ir a por a casa esa Si, era do un diablo. 20, chaval. Non ves a Elara nas cercanías, a néboa é demasiado densa. Ai, me cago en la puta. De feito non che dá a sensación, Glifo, de que o se hubera movido. Non escoitas nada. Ao mellor escoitas un paxaro facendo así unha distancia, pero pouco máis, vale? O sea, xa está, ese é o chiste, pero non ten ningún tipo de mecánica por detrás. A ver. Colle unha corda. Colles unha corda, sí. Vale. Ato a Mirren. Mirrin, pois tes un novo cinto. Mira. Vamos a anclar esta corda aquí a que non te perdas pola néboa. Tira da corda se te topas en peligro. Vai buscar a Lara por aí. De canto de longitude ten a corda? Canto é unha corda? 50 pés, creo que son. Se tes a de cáñamo. Sí, bueno, está ben, es 50 pés de... Está... Sí, supoño que 50 pés. Pois atades dúas, se fai falta, son 100 pés de longo. O sea, que hai a mellor uns peíños por... Sí. Amarrarvos ben, sabes? Facer un nudo ben. Oi, pois a mellor non é mala idea, Mirrin. É dicir, se pasa calquera cousa, tirar da corda un pouquiño, vas co sobrante aquí debaixo e vas separando un pouco. Vas estar aloxando. Vas facer Parece a iso? peor idea da historia, pero vou non facer. Ben. Tras uns 20 pés, ves que a corda se mete no medio da néboa. Desaparece o teu compañeiro e quizáis empezas a escoitar os golpes, o serrucho que ten para preparar as cousas, como as varas de metal van sonando máis na distancia, pouco máis que te vas movendo. Parece incluso como se a néboa fixera unha capa que non che permitira escoitar tan ben, é curioso, moi extraño. E de repente
sigues incluso as indicacións, digo, por eso a mellor a Lara foi a aquela casa. Pero ti non ves que se abra a néboa na distancia, ti non ves aquela casa, non ves nada por ali. Mais atopaste cun sonido que chama a atención para mal. Escoitas os choros da túa compañeira. Vou desactivar o putísimo movimento, fillos de puta. E ves que enriba dunha Medo. pedra está o que parece de espaldas a túa compañeira, chorando. Dios, non me fío un pelo. Pega un berro moi aventador. Ca mano estoque. Ai! Hai os piños flotando. Viños flotando. Voy a dicir, carballeira. Pero non che responde. Parece que nesa distancia, nos 20 No, pés que che no. separan, No. solo se podes escoitar aínda máis No. activamente os seus choros. Como Helado. os llantos de desesperación fan que as Que no, súas que mans no. se leven a Vou súa virando, vou utilizar a rotación, vale, como medio mantendo distancia, vale. Que non me acerco a iso. Non te acerques a iso. A canto Liguei, estabas, escoitei moitas e cantei moitas historias de terror para eu ser unha hora. Bien, vamos a facer unha cousa que son as que me gustan. Que no. De repente a corda tensase e cae ao chan. Antes que eso. Non asustemos aí ao pobre rapaz, Non asustemos aí ao pobre rapaz. Non estamos en outubro ainda. Vale. Xamaín. Tírame aí, por favor. Que tiro. Chegou. Vamos contigo agora, Ela. Sí, falei fai un rato, Sí, pois non che escoitar, Sí, Nadie. sí, antes de que Martín atase a Gabriel. No, eu vou para lá para o fondo das pernas. Vale. Ben, é curioso, porque cando te viras, eu entendo que xira sobre ti mesmo uns 180 graus, volves a ver a mesma escena diante de ti. É como se non te hubieras virado. Curioso. Daste conta de que te Hostia. viraches, de que a corda estaba detrás túa, de que a corda tiña que continuar por o camiño, pero cando te viras esos 180 graus, a escena repítese. Ves a Elara en riba desa pedra chorando desesperadamente. Como si algo... Vale, vou sacar o estoque e vou apuntando a eso. Chavales, xa foi. Pero Elara Acabar non para responde. listo, Elara sigue chorando a distancia. Esos 20 pés que se separan dela. Pero inténtalo outra vez, volves a virar sobre ti mesmo. Sí, claro, non entendo o que está pasando. No, acórdate, nos Glifo. chivos de medo, cando te giras é cando aparece outra vez. A segunda vez Glifo. que o faz. O no. A ver, dime. E mentras estás a traballar, hai algo que tira da corda. Pero non escoitas o teu compañeiro na distancia. E máis, de primeira é un tirón. E aos poucos segundos o tirón volvese moito máis forte, como se fora un tirón desesperado, como se alguén estuvera pidindo que che foras. Pensas a tirar. tiro del, Incluso tiro del. móvil. E tiras con forza. Vale. Tiras con moita forza. Extremada forza. Increíble forza. Con toda a forza que teño no Con corpo. toda a forza que tes. Mima! Bueno, é unha forza considerable. Non é... Quizáis porque estás traballando, porque foi algo de súpeto, pero non foi a máxima forza que os teus músculos poderían despregar aquí. E daste conta de que te ves arrastrado uns 10 pés a aquel impulso que tira para atrás. Jesucristo! Manchaste un Planto. pouco o teu peito hercúleo, Como? porque Saco caeches aceite, nada mal. quito o aceite do peito e agarro ben, escupo nas mans. Átome a corda ao alrededor. Agora vas a ver o que fai. Tiras con pelexado ela. contra... Uso todo o meu peso posible. Non fai falta que tires.
tiras tanto con forza e pensando de que che iba a dar algún tipo de resistencia, que cando ves que a corda volve hacia ti rota, sesgada, non é cortada, non é un corte limpo, é como se unhas garras houberan desfeito o cáñamo. Botaste incluso un pouquiño para atrás e ves o final da corda cerca túa. Mirrin, cando hai algo que te tira de maneira suave, xentil e con cuidado e te das a volta, vas a ver a túa compañeira Lara a uns 10 pés de ti. Xa non é esa pedra, parece como se o houbera posto detrás túa. Está coa cabeza agacha, a súa capucha cubreo e non che deixa ver ben o seu rostro. Parece como se a oscuridade o ocultara. E podes escoitar a súa voz dicindo: non nos foi falta tal corda, tiño miña maxia, e aquela casa chámanos para agardarnos nela. É a súa voz, é ela, probablemente. Imposible, Lara. Que carallo estás a decir? No, vamos para ali, Mirrin. Non vamos a ir. E vais, entón, descobre a cara, a punto de... E cando ves como pouco a pouco se vai levantando a cara, ves que o seu rostro non é o dela. Cojones ves que non ten ollos, faltalle boca, non ten nin nariz, é como se fora algo plano, completamente per ti escoitas. Entón ves se che chegando a ti, pouco a pouco, lentamente. Parece que non é rápida, non la mal, pero ti tampouco. E Lara, me cago en Dios, hai que botar a correr. E Lara, era curioso porque ti estabas escoitando os teus compañeros como estaban a berrar, e ao mellor escoitaches o último, bueno, a última queixa de Mirri, non? Dicindo, que eu non vou ir para casa nin juve, que tal? Debe de ser unha fracción de segundo nos teus ollos che traicionaron. Pero desto de que miras para outro lado, quizáis un sonido que un dos teus compañeiros advertiu antes, ou calquera cousa, da igual, o sea, realmente o que foi non o sabes moi ben. Estás en alerta despois de ese efecto que che intentou facer algo dañino. Pero daste conta de que non están os teus compañeiros nas cercanías. Daste conta de que no mesmo sitio onde estaban eles, ti sen moverte, non están. Atopaste só. Detectar magia. Oh, sí, aquí podeche dicir que hai magia por todos lados. Transmutación, nigromancia, efectos máxicos por doquier. Bueno, a mellor evocación non, pero conxuración sí, é moito. Entendo que o lanzaches como ritual. Estuvestes 10 minutos aí xenuinamente botando de detectar magia. Sí. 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 Bien. Vamos a tirar cosas. Claro, 10 minutos estando no medio do cenagal cando estes sucesos ocorren implica que eu che vai facendo unhas tiradas para que ao mellor non botes o feitizo. Oh, no. Claro. Home, a ver. Dá un momentiño. Oi. Ben, sin embargo, ti non tes ningún problema. É dicir, o feitizo podelo lanzar. Incluso aqueles sortilexios que intentan embaucarche máis ou facer que te perdas máis neste sitio non o conseguen. Ti daste conta de que os efectos que che intentan trastornar intentan de novo a afectarche, mas non son capaces de ningún xeito. Eres superior, quizáis a túa fe a Pelor protéxeche contra este tipo de eventos fantásticos e paranormais. Luz por me guía. Pelor me guía, é verdade, é verdade. O detectar maxia vaiche a sinalar as distintas escolas que están por aquí. Os que vamos a mencionar máis van a ser conxuración, ilusión, vale, e incluso encantamento. Esas serían as tres principais, as que poden dar un pouco de explicación ao mellor estos saltos, estos cambios no espazo
e as cousas ou os sentidos que se veñen alterados tanto por ti como o que foron os teus compañeiros que xa non están na túa presenza. Pero agora hai unha pregunta que tes que resolver só ti. Que vas facer? Quizáis non fostes enganada por estes sortilexios que vai de ti a saber de quen os está emitindo, pero sí que estás soa. Vale, pois vou intentar buscar os meus compañeiros. Vale. Vasme facer unha sabiduría, perdón, unha supervivencia con desventaxa. Vale. Voume tirar un cantrip, vale. Dalle. Sen medo ningún. Ah, vale, moi ben. Xa que vas a intentar ver cal é o camiño que podes achegar entre a nada, dis, pois vou facer que Pelor me guíe, que me axude algo, carallo. Entón tira, con desventaxa. Si me deixo isto, sí. Bueno, non me marco. Co control, se ti lle das ao control, bueno, podía haber feito tirado eu, que eso tamén está tal. Pidocho eu, que rayos. Vale. Porque por algún motivo tampouco me deu o resultado do... Porque porque faltaba estaba dado. facendo agora. Vale, genial. Mira, sí, que o fixo, fixéchelo 7 veces, está genial. Como que é con desventaxe, vámonos a quedar co... Sacaches 3 oitos. No, solo me sale un dado, Sí, É sí, que aquí hai pero algo eu raro, uso porque 3. acabo de tirar o feitizo, dime que o lancei fai 11 meses outra vez. Vou recargar a Ah, pantalla, sí, eso, olvídate. Despois vais a poñer... Ben, por algún motivo a ti... Non sei por que pasa, pero pasa. Vale. O bo é que vai no corrixir. O sea, non sei por Pero qué. solo tirei Ahora un dime dado. que hai 3 segundos. Ahora díxome que hai 3 segundos. Ao marxe de... Bueno, é un dos efectos a maiores desta néboa. Deixanos a todos paranoicos e confundidos. Vale. Eu creo que xa é unha tirada, polo tanto, fai unha vez máis a tirada e añádelle un dado de 4. Pero permíteme que che pido. Dame un segundiño. Vale, e aí no iconiño, ves que ten un menos? Pois se lle das e che aplica a desventaxe. Logo tiras un dado de 4 e acabamos moito antes. Vale, pues. Bueno, esta vez era para tirar un máis, polo tanto, vámonos a quedar solo co dado da esquerda. Ah, xa cho aplica o dado de 4, mira que guai. Vale, aplica cho para todo, ademais. Vale. O dado de esquerda é 3, 8, tal. Efectivamente, aquí buscarse un camiño é algo moi complicado. Vale. É algo moi difícil. Non hai nada que che guíe para que non te perdas, ou polo menos podas localizar un punto, a carreta que estaba facendo o teu compañeiro Glifo. O cadáver do dragón non o localizas. Non o localizas. Botas incluso un tempiño andando entre o lamal. No que sería esta néboa densa e o silencio. Pero vamos ir cos teus compañeiros de novo. Glifo, como ben dicía, a corda non está. Que vas facer? Teu compañeiro desapareceu despois do que fora adentro da néboa. A ver. Que hai ao meu alrededor? Bueno, sabías que nas cercanías estaba a túa carreta, o cadáver do dragón, pero por algún motivo xa non está. Hai pouco máis que néboa, algúns tronquiños na distancia e quizáis algunha que outra pedra. Tira percepción. Pero que carallo tira, pode cho pedir eu desde aquí. Sempre fajo o mesmo. Nunca pide nada. Nunca pido Sempre nada. quere que lle demos. Mira, pois é algo que si que acabas de ver. Nun dos troncos. Vale. Un dos troncos que tes máis nas cercanías. Podes ver que hai unha especie de figuriña. Figuriña de madeira envolta do que serían os restos de algún tipo de pelo de animal. É unha figura esperpéntica, horrible. Ah, alta sella. Como?
Un fetiche. Creo que se chamaba. Tamén. É unha forma de chamalo, sí. Sí, vale. Eu que sei desto. Uf. Bueno, tes distintas maneiras para velo. Eu digo que podes tirar arcana. Joder, que feo. Arreol. Ao mellor é que... Ao mellor isto hai que queimalo, Isto é un fallo crítico. Isto hai que destruílo. Destruiría o glifo. Sendo Parece un maligno. parangón de ben, un paladín. Parece maligno. Parece maligno. É maligno. Noto a maldade vindo do couso este. Sí, definitivamente. É que o mellor é destruílo, por o que acabas de ver. Os teus coñecementos arcanos dinche, isto hai que rompelo. Ok, pois rómpolo. Un momentiño, porque agora es que xa mellor che teño que botar algo interesante en riba. Ok. É extraño, cando rompes este fetiche, non? Esta figuriña endiablada feita polo mismísimo diablo. Sínteste raro. Sintes que algo che houbera maldito. Vamos a ser así de exactos para que sepas que é o que che ocorre. E sintes que as túas palabras ou a túa lingua lle vai a pasar algo. Moi ben. Logo xe Como que? chego cando intentes facer algo. Ok. Vale, pois... Ahora tendré que intentar buscar os outros. Vale. Vamos a ir con o noso compañero ou amigo Mirrim. Habíasme dito que tras ver a esa Elara sen rostro, esa criatura que pouco a pouco se chega a ti, e había dito que había cortado esa corda que che separaba co teu compañeiro glifo, que estaba increíblemente san comparado contigo, porque os alentos do dragón, o alento ácido, había che desfeito. Que faz? Bota a correr, coño. Botas a correr como leva mi madriña, corriches como nunca endexamais pa adiante. E corriches, e ben que corriches. E ben que corriches. Eu vouche levar á putísima casa, yo. Así te digo. Que non. Tira aí. Non, Que fillo de puta, non. O man, que non quere ir pa casa para ningún lado que non sexa a casa. Moi ben, empezas a correr, sabes como hai forzas, hai efectos que intentan botarche sobre ti, pero pode ser o medo, a adrenalina de escapar, que sabes que as sorteaches, que o teu corpo, a tua inteligencia é o suficientemente resistente como para evitalos. E agora vouche pedir que me tires unha supervivencia con desventaxe. Chaval. Supervivencia con desventaxa. Como tiro con desventaxa? Control, mantes o control, clic esquerdo en supervivencia, en survival. Non sabes canto tempo levas correndo. O tempo non se mide cando hai un perigo que hai por detrás. Pero despois de que o teu corazón che pida parar, de que xa está este trote xa non che cheguen máis os pés, de que hayas tiño que evitar o lamal e todos os peligros que sorteaba a néboa no cenagal de Hul, cando colles aire daste conta de que, de novo, estás donde a carreta. Podes Onde está o ver glifo? que non está glifo, tampouco está helado, Fuck. pero está esa carreta medio improvisada, medio a facer.
Por aí doulle unha patada á carreta. Carreta do diaño, mira o que fixeche. A carreta a medio facer perde unha roda. Que estaba ben preparada aí, medio posta e cae, fai plank. Agora ben. Estás no mesmo punto onde estabades antes, tus compañeros non Merda, están. busco pistas, tío, a ver se vexo algo. Estos mamahuevos donde se meteron. Moi ben, pois tírame Non sei para que percepción. carallo viñamos ata aquí. O pantano de Hull, terra infecta, eu maldigo este lugar. Tírame percepción, dixenche. 12. Os teus compañeiros non ves. Pero si que na distancia, achegándose pouco a pouco, empezas a ver unha luz dourada. Que hostia. Algo brilla na distancia. É como se fora lume que voa incorpóreo entre a néboa. Parece como se fora un faro só para ti. Logo aparece outro. Que anda aí? Outra luz. E outra. Móvense fantasmagóricamente entre a néboa dun lado para outro. Nada che responde cando faz tal pregunta. Unha pena que Glifo non estuvera con ese sensor, porque agora sí que lle podía decir cousas. Algo máis? Vas facer algo? Vaste quedar quieto aí hasta que os teus Vou quedar compañeros- aquí Parece mirando a que ver que carallo pasa, tío. Pero si esa especie de volutas, esa luz que se ilumina na distancia nos está chegando a túa zona. No, vou esperar aquí, macho. Vou esperar aquí a ver se estos volven e non sei. Moi ben. E Lara, Sí? quero que me volvas a facer unha supervivencia con desventaxe. Aí vou. O control, non? Sí, pero... Non, está ben. Ah, O dado de 4 está cho facendo, supoño que por eso está aí en plan clink, clonk, clink, clonk. sí. Vale. Un 8 en 1 máis o que che deu de resultado, que esperemos que o faga agora. Costalle Un 11. sumar. Ponme que é un 11 tirada. Ah, sí, é verdad, estaba aí. Hostia, non me fixara. Vale, perfecto. Ben. A túa mala sorte non che permite seguir pistas. Levas durante un tempo andando dun lado para outro buscando onde puidera de estar os teus compañeiros, mas parece que estás completamente perdida no medio do cenagal de Hull. Entón volves a sentir o mesmo efecto de antes. Espera un momento que che tiro desde aquí. Bueno, din inteligencia, pero esta é de sabiduría. Ah, pois é diferente, porque en sabiduría teño un máis 6. Dame un segundiño. Ah, bueno, xa é de tira. Non pasa nada. Quedámonos cuidado moi malas. Vale, telo aí. Vale, moi boa. Menos mal que Pelor está ao teu lado. A túa sabedoría é o suficientemente alta como para resistir calquer efecto. E a criatura que o lanza debe de estar hasta os collóns de que ti estés sorteando a maioría dos peligros e eventos fantasmagóricos paranormais que podan estar ocurrindo. Mais o que está claro é que sigues estando perdida no medio do cenagal. Non sei como podes facer para escapar deste problema. Vale, pois vamos a buscar a Glifo. Vamos a buscar a Glifo con detectar el bien. Detectar o ben. Consume aí os recursos. Xa vou, estou buscando os putos feitiços. Unha pena que non teñades locate, No. Pero puedo detectar el bien. E onde che poño a área? No medio do mapa? Da igual, non a poñas. É que me pide.
Por en calquer lado, non hai problema. Saco agora. Dame un Sí, segundinho. xa puxen. Sí, non te preocupes. Aquí está. Mesmamente. Non fe falta que vexa xa despeiños algúns. Os peíños. Vale, antes de que che digan algún tipo de resultado. Glifo, Dime. ti agora mesmo, despois de que che houberan tirado, desaparecera o que sería a carreta e o cadáver do dragón, que houberas feito? A ver, eu sei algo está pasando aquí. Despois de que houberas roto o fetiche, eso che pasara na Sí. lingua. Teño que atopar aquí os meus compañeros que están perdidos. Ajá. Así que, como boa persona que son, vou correr pa diante chamándos. Lisa! Vas a ir facendo así, no, correndo para adiante, dache igual todo de demais, e vas a empezar a gritar os seus nomes. En efecto. Moi ben, moi ben. Algo moi aventureiro pola túa parte. Non sei como tomarme o de que vas correndo para adiante gritando como un puto ceporro, pero que me fai extremada gracia, a verdade. É que, Vale. a ver, hai no que vou ser. Sí, mira, son por eso. Tírame un dado de 20. Pero espera, antes de que tires. Antes de que tires. Antes. Deixámoslo a un 50 ou un 60%. 50, sempre. Bien. De 11. 10. Sí. Do 10 para 1. Un 10. Sí. 1, 2, 3, 4, 5, Vale. 6, 7, 8, 9, 10. Vale. Sí, logo sería do 11 ao 20. Vale. Do 1 ao 10 non te topas con el Lara. O mellor dito, ela non che topa a ti. Vale. Do 11 ao 20, sí. Ah! É xusto. Desto de que el Lara está co sensor, e sabes, porque son 30 pés. Claro, claro. Pero por un pouquichiño non che chega, non o ves? Pero escoitar non escoitas a ela en ningún momento. Agora ben, tira. O vouche facer eu, porque penso que é máis disfrutable para min. Desfrutón, Sabes? Tirei con desventaja. Non pasa Non nada, pasa. home, non pasa nada. O primeiro foi un Un 18. 18 máis un 19. Estou non vendo aquí, o sea que vou dar resultado por bo. Non hai ningún problema. Vale. Correr e gritar é algo que para moitas situacións vale perfectamente. Agora mesmo creo que che axudou a que poideras evitar algún tipo de ilusión macabra dentro do que é o propio Cenagal de Hull. E iso vai che axudar a que podas tirar unha supervivencia con desventaxe. Supervivencia. Mais igualmente non atopas a ningún dos teus compañeros. Estás perdido no centro medio e medio. Hai dos de vos dous de que parece ser que non sodes capaces de recoñecer un camiño claro e seguides dando voltas. Voltas, voltas, voltas. Tanto para ti como para el Lara. Para os dous. Parece como se estuvera indo por o mesmo camiño, vedes as mesmas pedras, as mesmas follas, os mesmos árbores mortos. Non sodes capaces de recuperar o sendeiro. Non sodes capaces ningún dos dous. Agora ben, Sí. non sei se esa é a peor parte. Mirrin, ti a diferencia dos teus compañeiros, estás ao lado da carreta esperando pacientemente a que algún deles volva, igual que a ti. Pero claro, pouco a pouco daste conta de como vas sendo rodeado por esas volutas, esas cousas que empezan sobrevoando
e iluminan como se fora unha especie de lanterna na distancia. Brillan douradas e resplandecen. Non sabes moi ben para qué ou que quer significar, mas si que te das conta de que che van rodeando. Bien. A néboa só para ti despexas un pouco. Notas unha presencia dunha criatura grande, larga, longa, vamos a Alta decirlo seña. así. De feito, de entre a néboa podes ver uns brazos longos acabados nunhas, bueno, que debería de ser unha especie de man humanoide, pero uns mans feitas só de osos, demacradas polo paso do tempo. Ti imagínate as mans dunha vella moi vella, vale? Pero que a súa vez as uñas foron como se foran unha especie de garras ben afiladas. Vale. Esas mans están unidas ao seu corpo e non é que sexa moito máis agradable. A criatura é longa, esquelética e ten unhas roupas feitas co que parecerían as peles das criaturas que foi collendo para aquí. Non sabes cales, mas dache a sensación de que algunha se pode ver o rostro de algún aventureiro que pasou por aquí e non tuvo a boa sorte. Deus, era abominable, prepárate a morrer. Védelo ben, Ojalá, sí. verdad? Sí, fuegos fatuos. Cando podes ver eso, a criatura vai se acercando a ti. Bueno, foches un dos poucos que supo volver ao Nin un paso sitio. máis, ou probarás o meu aceiro, desenvaino isto. O ceiro non é algo que me faga moito, rapaz. Ves como vaise frotando as mans, esas mans huesudas e acabadas en garras afiadas, moi afiladas. O seu corpo está cheo de distintas ramas e ervas podres. E de novo, aquela máscara que se ten diante non está feita... Non está feito coas mesmas peles cos que atoparías ti en calquer tienda de Salmars ou calquer comercio. Ule horrible. Ule extremadamente mal. O olor é repugnante e incluso peor que o do cadáver do dragón que tedes nas... Bueno, as túas costas, espero. Que pretende ser maligno do Averno. Maligno eu? Eu de ningures. Non son maligno ningún. Non son maligno ningún. Mais... Eiche decir... A ti, mentre os teus compañeiros dan voltas nos meus dominios. Ajá, dominios, eu só sabía. Claramente nada bo pode salir de alguén que domina este lugar. Sí. Viñemos Penso rematar que co vas teu a dicir. súbdito fétido, quizás menos fétido que ti. Non é meu. Non é meu, é... Eso é o que vos dou a oportunidade de falar. Ves que se che vai achegando a ti. Así En guardia como alfeñique, poño unha os posta fuegos- nos anos 20 cando facían boxeo cúter así, cos brazos para Sí. diante estirados. Vale, poste así, ¿no? O sea, Sí, pero guardia. cos toque. Seguro, estás moi seguro. A ver. Eu digo, ni un paso máis, ata aquí, Ves que che fai caso, que se quieta. Imos chegar á violencia, non lle vai gustar. E podes mirar como a través desas roupas que ten. Non o ves, vale? Non podes ver o seu sorriso, pero si que o notas. Rise moi profundamente. Que che gustaría máis? Un polo ou un rato? Que liscases así, Bien. é iso que máis me gustaría neste momento. Cando lle dis eso,
para que cales un pouquiño a boquiña. Ves que empeza a decir, a encantar un sortilexio. Vale. Faime unha salvación, por favor. Non na miña guardia. Sí. Salvación de que, por certo? Digo, chaval. Debería ser. Unha sabiduría, sí, correcto. Bueno, volveste unha galiña de cor azul. Perdes a vontade de falar, por sorte. É algo que te vas a quedar aí durante o momento en que se acorde e manteña a concentración. Vouche preguntar que o que farías sendo unha galiña, pero eu vouche dicir tamén que o que faría esta criatura, que é agarrarche. Vale, decir, é unha criatura que che doble o tamaño. Sí. De isto de que a galiña azul de Mirrin intenta esquivar, correr, fuxir, mais unha destas mans é che capaz de coller enteiro e agárrache. Así, retenche. Non fixo ataque. Sí, bueno, non vamos a facer a parvada, facer un ataque. Iniciativas. É un polo de mierda. Agárrache así con a man e lévache. E vaiche acariciando con esas mans repugnantes, viscosas, desagradables. Quero me soltar e fuxir. A túa pelaxe, as túas plumas están agora manchadas. Bien. Ahora vamos a tirar unha Ahora es un moeda. auténtico dinosaurio. Dios. Que cojones. ¿Qué coño? Ben. Glifo, despois de que te pasaras un anaco correndo gritando os nomes, chegas a o que antes houbera sido un outeiro magnífico. Seguramente hai moitos anos este houbera tido unha árbore espléndida, colosal, magnífica e que houbera dado moitísimos froitos, mas agora o que ves diante é, en riba do que veía de ser este outeiro magnífico, unha gran árbore morta, oca por dentro. Na distancia, agora podes ver, grazas aos deuses, algo máis de 20 pés, podes ver unhas volutas que empezan a iluminarse. Brillan, incandescentes, un brillo dourado, e incluso dirías que neses brillos podes ver distintas caras humanoides. Que é o que faz? Que Dispara miro de dentro móvil. do árbol. Vale. Non fai falta que tires unha percepción. A pasiva creo que che vai a dar a oportunidade de velo. Vas a ver como é algo que te está mirando, algo grande, largo. E hai algo largo que ten unha galiña azulada entre as mans. Dixo yo, Vaiche facer un xesto para que veñas aquí. vistes un Dragonborn azul e unha señora encapuchada? A canta distancia estás? Non sei a canto estamos. Ti sabrás, Vamos a dicir... Hai un mapa desto, pero... Di máis ou menos. 30 pés. Se non te quixeches acercar máis. Pois dixo yo, eso. Rapaz, non che oio ben. Has de ter que achegarte algo máis. Ves que pon así a man á orella de maneira... Vou correndo hasta a persona. É que persoa. É moi grande. Ao mellor a palabra persoa non se lle queda ou lle chega ben ao que realmente debería de ser. Notas a maleficencia nesta criatura. Oi. A maldade. A ver, rapaz. Que dicías?
Trabouseche un pouco a lingua cando falaches. Estou buscando un Dragon Ball en azul. É unha señorita encapuchada. Mirrin, ti na túa forma de galiña, vale? Sí. Ves que é teu compañeiro, pero non entendes nada do que acaba de dicir. Non está sendo coherente no que está a falar. Intento atacar a este señor e desembarazarme, macho. Desembaraces de darlle un picotazo a... Sí. Apriétache con máis forza, Non vou a tirar iniciativa para que lle pegues Veña, tírame... Va, espera un momento. Vou a mirar as estadísticas dun polo. Porque... Vou facer unha cousa máis divertida todavía. Podo castear, vale? Estando en polimorfia. Espera un momento. Eu teño os efectos de polimorfa aí á man. Non estás postos, porque non iba a poñer o mapa que tal, pero... Dame un segundiño que vou lo poño aquí en de que sexa momentaneamente. Hostia. Desapareceu mucho. Son parvo. Pero No, non pode lanzar hechizos. No. Ningún tipo de hechizo, ni sortilegio, ni... Eres unha jaliña ahora mismo. Yo, No tienes Tes manos habilidades para de hacer jaliña. Dios, físicamente un pollastre, tío. Eres un polo. Por fin una buena polla. Como? Vale, intentaste zafar. É o que che pregunto eu. Se vai a reventar non, coño. A ver, ves como che apreta. Che pillo o pescoso para que non te movas. Ademais, creo que unha galiña ten un menos 4 de forza. Meu Deus, pobre animal. Debes forza, macho. Rapaz! Diche a criatura. Eu vou dicir, corre, Glifo, corre pola tua vida, non sei Escoitas, Glifo, ti escoitas ¡Cocó! Está agitado. ¡Cocó! Rapaz, Dime. non andarías ti a romperme cousas da miña casa, verdade? Porque noto que non és capaz de falar. Sigo sin oírche ben. Parece como si tuveras algo entre lingua. Eu entendo isto. Sí, o que di a bella, sí. Corre, Glifo, corre, o cacruxo. ¡Cocó! ¡Cocó! Escoitas a galiña. Xa, eu non entrei na súa casa. Se é unha casa así, estilo colonial imitado pantano, vina, pero non entrei. Eu só sabía, maldito imbécil, dixencho da casa. Non entendo o que dis, pero... Escoitas como a galiña vai vai facendo os ruidos. Está agresiva, A galiña está agresiva. Non, dixo yo a señora, está agresiva a galiña. Sí, sí que está, sí que está. Rapaz, entráchedes nos meus dominios, mas quero agradecervos que me sacarades dun problema de por medio. O que pasa é que fixéchedes dúas cousas mal. Só se ve que vou pagar a usted. Si se refere ao dragón, non teña problema. Non o fixemos para cobrar. Non. O sea, non ten que agradecernos, é o noso deber, non se preocupe. No, Estamos encantados de axudar. Escoita, rapaz, non me fagas gastar máis o aire. O que quero decir é que vin a uns de vós, supoño que do vosso grupo, que lle pegou a unha das miñas irmás por aquí. Eso non se fai. A Cando pobre folleste? muller, hai quizáis uns días, a miña pobre irmanciña, a horripilante Brunilda, aparte de ser ferida e de ter uns moratóns no seu corpiño, tuvo que entregar parte das súas posesións. Foi extorsionada. Eu júrolle que non tuve nada que ver con eso. Sí.
Non o nego que ti non fores, rapaz. Pero estou ben seguro de que todos viñedes do mesmo lado. E ides a ter que responder ou compensarme a min por o que se lle fixo á miña irmá. Eso non me parece xusto. Non hai xustiza tampouco para a miña irmá. De feito, primeiro trae a túa compañeira. Está Estou na aínda buscando. perdida. Pois terás que buscar máis. É imposible con esta niebla. Es que fai un pequeno ademán. É un das volutas voadoras rodéache. Digo, Agora vai ser máis doado. unha pregunta. Mirando para o polo azul. Por que solo preguntas pola miña compañeira? E non polo meu outro compañeiro. O teu compañeiro sempre estuvo aquí. Ves como empeza a acariciar ao polo azul. Falta-me bruxa infecte. Vai Comeu o escoitar... seu polo. Ese polo é un vil animal que comeu o seu meu compañeiro, por eso adotou o seu color. Non entendo o que di, verdad? No, no, para nada. Menos mal. Pois sí, pudera ser. Mais... está aquí con nós agora mesmo. Es como En sonríe. espírito. Halo de ter que saber cando traes a túa compañeira que está máis versada neses temas. Ou non si, Glifo? Non teño nin idea. Xa, sei que é seguidora de deuses. Pois que trae a Pelor aquí. Vai. Pois vou. Sumerxiste Vou outra gritando, vez, "Elara!" acompañado do que é este pequeno wisp dourado. Nel podes ver a cara do que sería un home lagarto, a súa alma transformada nunha destas criaturas. E Lara, sigues completamente perdida no medio do que sería o cenagal de Hull. A pregunta é: botaches este feitizo, intentaches detectar o ben do teu compañeiro Glifo, que ao fin de contas é un home que só ten boa vontade e boas maneiras, mas non che axudou a topalo. O único que che queda é seguir andando e rezarlle ao teu Deus de que a topes. Ben, de novo, ti vas a topar. Non, primeiro vamos a facer unha tirada, que son estas que me gustan. Vamos a putear, que é o que nos chama a atención. Isto é o que queremos. Niño, esto. Inteligencia. Che, eso estaba. Esta vez inte. Non é ilusión que che perturbe, moleste ou che deixe intranquila, Lara. Ti sabes que anda aí un efecto que é mentira. E, de feito, cando vas andando un pouco podes chegar ao que é unha ilusión de ti mesma. Estás sobre unha pedra. Parece que eres ti. Son as túas roupas. E estás a chorar. Sabes que é unha ilusión. Sabes que isto é un artimaño, un artificio para solo dañarte. Algo que che poña fora do teu carril. Saír dos brazos de Pelor. Ignóralo completamente. A criatura que este por detrás solo xoga con vos. Eso está máis que claro. Agora ben, vamos a facer unha supervivencia. Espera un momento que che pido tirar. Vamos a ver se unha pequena apertura temos o suficiente para poder sair do pantano. Nos vamos a gastar aquí máis tempo. No. Normal. Sí.
Bueno, non fai falta que tires tantos dados. Despois do 20 xa mosaches que agora sí é o momento. Vale. Parece como guiada polo teu deus, non? Así es. Estaba yo Arre, poniendo hostia, tuveches un momento de lucidez super claro. de lucidez e de luz. E, de feito, podes ver o rastro claro de glifo. Pero super claro, ademais. Daste conta de como o pobre Diaño empezou a correr para unha dirección, logo para outra, pero ves o seu rastro máis recente, que é el gritando despois de que a vella lle dixera que fora dun lado para outro a buscarche. E tras seguir un pouco ese rastro, intentando, asumo, seguindo a súa velocidade, empecés a escoitar Elara! Elara! Bueno, non sei como gritaría Glifo, ao mellor. Pero, É escoita. normal. Elara, Elara. Escoitas, tu Elara. compañeiro. Ahora, Vale. glifo. Atopeiche. Mais ben atopeiche o ti. Moi ben, atopastes. Faltanos Mir. Sí, e te ves que ten un compañeiro o teu amigo. É unha voluta Hai un- dourada coa cara espectral dun home lagarto. Parece que o vixía atento. Hai unha Sí. criatura que... Podo saber o que é? Tira religión. Criatura. Ten pinta de que é un tipo de meiga. Ou non? Bueno, a voluta realmente poderia ser o Espírito Santo, porque é o Espírito Santo en forma lagarto. Perfectamente. No, non me pensamos. Eso estovamos outro día co eso. É un lagarto. É un hombre e lagarto. Lagarto. Vale, digolle, creo que é unha bruja. Unha mega. Está por aquí, díxome que che fora a buscar. Creo que ten a Mirrin capturado. Non lle entendeches nada desde que o biches. Voulle poñer cara de non entendo nada, sabes? Se os ollos medio entrecerrados, a boca un pouco aberta. Non sei nada do que me estás dicindo, non che entendo nada. Nin unha palabra. Escríbolle nun papel. Vale, eso sí que me parece correcto. Ese non hai problema ningún, amigo. Escríbolle nun papel. Explicándolle as cousas. Ah, vale, pois vamos a lo. Que nos devolva a Mir. Pois vamos. Se eso non che puxo nun papel, te escoitaches sabes, algo que non... É como si non fora capaz de ordenar ben as palabras cando as expresa. Eu quedo esperando a que me guíe, porque saberá onde está. Bueno, eu din volte fu. Realmente cando Glifo di que vamos a volver o Wisp, vale, porque é unha destas criaturas, condúcevos. A cara do home lagarto vai vos a facer de faro nesta densa néboa e vai facer que teñades un camiño a seguir. Un camiño a maneira de chamalo, porque vos tedes que meternos medio do zonal. Pero pouco despois chegades. E agora si, vamos a cambiar, home, xa que está o mapa aquí bonito. Pero vai haber unha galiña azul. Vai haber unha galiña azul, pronto o veremos. Vamos a reducir ao token de Mirren. Vale, confirmademe que vedes. As No. primeiras. Non vexo Ve, ninguna fuxir. galiña azul. Sí, non se preocupe, non se preocupe. Non me poñas Vou por o vida, mapa, mellora. mano. Se me pos mapa, peño máis arriba. Hai mapa, Os meus mans non creo que sobrevivan a isto, pero eu siga. Vale, vedes o mapa? Vemos o mapa. Vemos o mapa. Vale, vou buscar unha maneira para transformarme entre a Mirren en galiña, pero... pouco Dille despois que che chegades. fago unha galiña a partir dese dragón. Dios santo. Non hai un chicken como tal. Pero non é azul. E nos queremos azul. Prometeuse nos azul.
É que Chegades debería ser azul. donde a criatura. O mellor só desfixo, sabes? E dixo, non, mira, xa non é Chicken, azul. banana. Chicken, banana. Mira, vouche poñer dunha rá e vamos decir que é unha jaliña. Un cangrexo. Vas te transformar nun centolo. Xa está. O sueño de Gabriel. Xa está. Mirrin centolo. Mirrin centolo. Pero escénicamente é unha galiña azul, vale. Foi buscar ajo. Non está, Sí, sí, pero vos vedes lo que é un centolo, non? É un pateiro. Vamos, a poñer máis azul. Que cousa máis rara, que efecto máis raro fan os inimigos? Teñen un círculo alrededor. Sí, pero por o de arriba. O sea, porque é unha árbore, sabes? Se pos o cursor en riba da árbore vai xa ocultar. A vos tamén vos pasa eso. A idea é que a árbore teña unha altura. E se lle saco eso, mira, de feito, mentras non está Mirren, podo facelo. Eu son un cangrejo. Aí está. Eres un centolo. No, Mi má, como está explorando? Basta xa! Coño, porque senón teño aí a sombra esa que me molesta. É igual, porque sempre está. Claro, pero é Sí, porque bueno, o árbore pero- é grande, o sea, Pero eso polo non... menos vexo detrás, ainda que teño oculto, sabes? En vez de ser Sí, puro sí. negro. Vale, chegamos. Estamos aquí, digolle. Moi ben. Non me gustaría ter que repetirme 3 ou 4 veces. Polo tanto, vou non dicir unha vez. E espero que teñades ben as orellas e non sexades tan contestóns como o voso Son brujas. compañeiro. Donde está o noso compañeiro? Gracias. Aquí está a liña. Non deixaba de Es un falar. cangrejo. E Lara, ti non entendes o teu compañeiro, grazas a Deus. Rapaz, igual que o teu compañeiro, é dicir que prestes atención, escoites aos teus maiores. De novo, hai alguén que viu de Salmars un grupo de aventureiros que lle deu unha malleira á miña irmán Brunilda, aquí ao lado. Podedes ver que ten unha magulladura, parece como se lle houberan dado uns cuantos golpes e lle houberan disparado no ombro. E non só iso, que despois de dispararlle na súa propia casiña, lle exixiron un pago para que non morrera, para que non a aniquilaran. Pobre Munilda. Ai, ainda me doen as costas. Verme na chepe. Vos... eu non o vexo tan mal. Apreta o polo, dalle un coscorrón para que cala a boca. O polo Sí, empeza a Estas facer ruido. señoras, non? Quique. Como? A estas señoras si as entendo, non? Sí, falan O en que ten común. problemas de fala é perfectamente. Martín. O que ten problemas de fala é Glifo, correcto. Agora ben, non vos matei, aínda que entrárades nos meus dominios, e aínda que un dos vosos compañeiros lle dera unha malleira a miña irmán, porque fixeches algo por min indirectamente. E quero os restos, o corpo da criatura que habíades matado. Ao fin e al cabo, sacachedes moito traballo de por medio. E con iso deixarei vos ir. E farei que o voso compañeiro volva a ser un dracónido. Que me dicides? Podemos levar unha parte do cadáver. Levaré de la cabeza. Non me fai falta máis que o corpo. Podo levar unha garra tamén. Non. Quero como obsequio. Rapaza, o teu obsequio vai a salir daqui con vida. Pareciche ben? Ves como se ríe debaixo desa máscara, desa careta. Por que leva a cara tapada? Vale, eso vai a ser unha pregunta un pouco descortés para a situación na que estades. Polo tanto, vou tirar un dado de 20. E Lara, vouche No. deixar a ti elixir os porcentaxes. Un 60 ou un 70%. Un 60. Vale.
tes un 60% de probabilidades de que che bote un feitizo. Por bocas. Polo tanto, vas lanzarme ti un dado de 20 e se mal non me confundo é ata 14. Iso é o 60%. Sí. Do 1 ao 14, se cae nunha desas posibilidades, vaiche facer algo. Se non, vai a asumir que bueno, a túa boca che traizoa e non vai a tomar Un 60% reprimendas, pero vaiche de mandar 20. calar. Pero 60% de 20 é 12, pero vale. É 12? Sí. Sí, acabo de Sí, coger. 12, pues de 12, tes sorte. No! Gritou a nosa jaliña, que é un centolo. Tíralo. Ah, Moi mala sorte. xa. Vale, Estaba yo de feito. non hai problema ningún. Por que estamos oscuros, Martín e eu? Ah, pola sombra do árbol. Claro, o que dixeches antes, que non vestes que tiñades un halo, Saquino. Sí, que se está movendo, sí. Correcto, é por a árbore, ni máis ni menos. Vale. Sí, eu creo que este pode estar bastante gracioso. Outra galiña. Outra galiña. Outra galiña. Sí. Vale, Elara. Salvación de sabiduría. Non vou botar outro feitizo. Valo botar ti... O sea, pides a ti ou... Non, tira ti. Tira ti xa directamente. Digo eu. El pego... Motivo. Que raro. Vale, dame un momento. Fállala. Vale. Bien. A ti vouche cambiar a outra cousa. Glifo, ves que a túa compañeira acaba de facer que a meiga, a saga, se enfada o suficiente como para que transforme noutra criatura. Rapaz, ollo cas túas palabras, porque a mellor Pero xe é o último transformas. día. No, Pode mantener a concentración dos hechizos. non dixen que fora ela. Veuse quen lanzou o hechizo. Ahora mesmo si ela é Lara, pero de Mirrin non dixen que fora ela. Vale, Si quieres- pincho a Lara. Pinchas a Elara? Sí. Con que finalidade? É a pregunta que che fago eu. Porque eu teño conocimiento arcano e sei como funcionan os hechizos. Ajá, E sei que isto é unha polimorf. ajá. Se perde, Ostras, se é que dañada, me- volve á súa forma. Pechaste Normal. aquí a ficha aquí que... No, Sí, verdad. porque se transformei nunha ra. De feito, se lle das agora para saber as cousas de ra. Ahora soy una rana. Ten ataques de ra. Sí, estou vendo a miña ficha de rana. Ten algunha habilidade especial a rana. Teño un máis 6 a religión aínda. Claro. Ten un máis 6 a religión. Como? A ra ten un máis esa religión. E a trato con animais. El trato con Só teño animais. as Sí, as habilidades- skills aparecen, o sea, a inteligencia e o wisdom modificouse, as pero habilidades es, de salvación, no. O sea, o Bájolle outro- un punto de daño, Lara. Pero teño máis unha destreza, flipas. vale, vaiche deixar que o fagas, sin ningún problema. Pégalle, Lara. Pégalle. Sí, sí. Pega, No, dai no, un non fai tremendo falta hostia. que lle pegue. Igual que ela non fixo falta que lanzar o hechizo. Bueno, parece nada. Muy bien, dame un momentiño, que vos restauro. Son unha rana tope chula. Xa non. Vale, Lara, sínteste desagradable, vale, que por un momento o teu corpo, o teu campo de visión reduciuse ao mínimo unha criatura insignificante e de repente, aos poucos instantes despois de que te transformaras, notaches o pinchazo que che fixo o glifo, doeu, pero che volveu a transformar en ti. Ai, Lara. Cálmate. Dijo ya a señora. Por facer que me poidan entender os meus compañeros outra vez, que parece que non me entenden desde que rompín o tótem. Que supoño que che Ben. pertenece. E que has de facer para que podas recuperar a fala, rapaz? Pedir Queres perdón. que por fagamos... Sí, eso xa é unha das primeiras que vas a facer. Pero
Aquí os meus totes non se recuperan con solo un perdón. A igual que a miña irmá non se recupera dos golpes, nin do manual que lle sacaron. Vale, pero os nosos compañeiros que estás dicindo non teñen nada que ver con nós, porque aínda que viñamos da mesma zona, non forman parte do noso grupo. É como se colleras un par de visitantes do pantano e dixeras, porque son humanos, teñen que pagar polo que outros humanos lle fixeron a tua irmán. Non che vou a preguntar outra cousa máis sinxela que sodes de Salmars. Non, Vos, polos tres. Non as No. representades. non. Traballamos as representades. almas. Traballades para eles. Deixaríasme a túa cabeza durante uns momentos para que eu poda asegurar que é así. Prometes non facer outra cousa que non sea ver que conto a verdad? E se non contas a verdad, quedarías aquí ao meu servicio. Se non Es que conto a sufrí. verdad, juroche que me quedo ao teu servizo. Polo resto da miña vida. Vedes que deixo ao polo no chan para que se mova libremente. E pide que se te achegues. Que te achegues debaixo dese árbol, gran árbol, loco. Vale. E de repente Ao solta polo. as súas mans longas, afiladas. Mentres me acerco, pincho o polo. Para que No. volva a ser persona. Eu quería que viñese para facelo, pero vale, parece que me corre. Bueno, o polo, a persona de Mirrin sigue sendo paixiña, pequeniña. É un mini... Colleu. Encolleu, Parece un claramente. lagarto. É un lagalto. Mirrin, encolliches. Xa non Por un entra motivo. cólido en lagarto. É un lagarto. Un home lagarto. Un home lagalto. Maldición. Vale. A criatura empeza a lanzar un sortilexio. Non sabedes exactamente o que. E empeza a examinar, a explorar a cabeza de Glifo. Glifo, obviamente vou a pensar que fallas, non te resistes Sí, ás probas. Deixo que mire. Vale, vais a facer un detect those e vais a meter, vai a gastar esa acción para meterse nas profundidades da túa cabeza. Vai ser algo desagradable porque parece como se estuvera meténdose nos teus recordos, agarrando, tirando, examinando. Algo moi invasivo, ao fin de contas, pero a señora dá igual. Solo quer ver. E efectivamente, entre todos os retazos da túa cabeza, non ve. Non ve que sexades ou teñades certa amizade cos mesmos cos que lle fixeran eso á súa irmá. E vai che dar a oportunidade de que o vexas. É dicir, cumplindo a súa palabra e dando un punto máis, vas a ver a escena desde a súa visión, desde un dos seus tokens como os que rompeches. Vas a ver como hai un orco que cos seus puños lle empeza a dar na boca do estómago á abella. E mentras desde a distancia un constructo lle mete distintos balazos. Tirotearon a abella, entre outras. Logo despois Puro gang. despois de darlle a malleira da súa vida, exixíronlle as riquezas e a abella tuvo que entregar tanto ouro como un amuleto e un manual. Apártache de ti, dun golpetón volves en ti. Volvo en min. Deronlle unha malleira fina, Jesucristo. Moi ben. Eso era premeditado. Tendes toda a razón de que non fuchedes vos. Moi ben. Mais ese crime non vos vou facer pagar. Eso está claro. Pero aquí ninguén entrou sen que me pedira permiso. E vou seguir pedíndovos o tributo do corpo do dragón. Deixareivos levar a cabeza. E con eso podedes Donde ir se en paz. pide permiso? Tendo en conta que non tes unha señal ou algo donde Non a teño. indique que... Non, que eu sepa. Non a vin, polo menos. Está mal señalizado. Es como a bella sorríe. Ademais, non somos da zona, non sabemos quen habita estes pantanos. Gústame a túa osadía, home grande.
O teu corpo invita a que sexas forte. Eso está ben. Nunca había visto un aventureiro que na miña presencia fora tan falador e sentira tan pouco medo. Por desgraza pa ti, as normas das miñas casas, da miña zona, poño a seu. E sinto que che parezan inxustas, mas son así. Como poderades presentarvos? É algo que os mortais quizáis non tedes a forma de facelo. Ou mellor dito, os que solo se adican ao ben e aos golpes. Porque me dá a sensación de que ti és un deles, verdad? Eu busco traer o ben á xente que o necesite. Pois siga facendo, pero fora de aquí. Dádeme o corpo do dragón. Moi ben. Solo idesvos a ir con ese sendo un pouquiño máis baixiño do que os demais. A pregunta é, dixestes que nos recompensabas por matar o dragón con que nos poderamos ir con vida. Sí. Va. Necesitas algo. Oh. Estás propoñendo un acordo entre os dous. Non un acordo, senón que pídesnos un favor. Oh. E logo Sempre ti claro, que non sea erradicar razas como outras personas. Non. Eu, a diferencia das crenzas que hai por aí sobre nós, as sagas, eu non son malvada, Eu só me gusta estar na miña casa, na miña distancia, e que non veñan aventureiros a destruir o que é meu. Nin que creen criaturas que non deberían, ou que fagan que outros veñan a tomarse a liberdade de vivir aquí. Como que Polo crear tanto, criaturas que non debían? Oi. Tráeme o dragón. Tráemo. E diche de dicir máis. Vamos alá. A néboa perde a súa espesura. Parece que podedes andar un pouco mellor por aquí. Mais Mirrim volveuse dun tamaño pequeno. Vou no coller en brazos. Vou no coller en bra. Vamos a ver se me vai afogar no pantano. Mirrin, sintes Sí, unha digas. enerxía grazas ao toque do teu compañeiro que che reconstituye. É algo increíble. Xa estás completamente forte. Mais foi desagradable de haberte transformado en galiña. Agora que es millo. Vamos buscar o cadáver da... E de ser acompañados por as volutas voadoras, que son as almas daqueles que non superon que facer cando se atoparon coas meigas ou non o fixeron o demasiadamente ben. Non ides ter ningún tipo de problema. Ningún. E máis, dache dabondo para facer unha carreta porque sea máis fácil de transportar o cadáver do dragón. Alá vou. Ben, vamos a poñer aí o corpiño da criatura. Está desde volta. Vamos a poñervos aquí, vamos a decir que o poñemos aquí ao lado. E a meiga, a saga, o que vai a facer é manter a palabra que había comentado. Vedes que con unha das mans, unha das súas mans, empeza a separar a cabeza, o cráneo, non? Deixando parte do cuello ao corpo deste dragón negro zombificado. E vai no poñer a un lado. Vamos decir que se para por aquí. Non lle interesa a súa cabeza. O que sí é que vai haber unha escena un pouco horripilante, porque a criatura vai abrirlle as entrañas ao dragón e ides poder a oler ese cheiro tan desagradable, a putrefacción Dios. que emana desde o interior do dragón,
como ese proceso de descomposición parece que se levaba activo desde hai non sei, o tempo suficiente para que cheire tan mal, é terrible. E entón, escoitades o sonido de como empeza a escañar nos seus adentros. Moi desagradable, moi visceral. E saca entón o seu estómago, o estómago do dragón, que o fedor aínda peor do que puidera haber sido en algún momento, e o abre como se fora un envoltorio, como se fora unha pequena chocolatina. Aí podes ver a bilis, ese... non sei, todo o que tiña na barriga no momento en que morreu. E a bella empeza a sacar distintos trozos de carne. Empeza a separalos, a separar unha cousa do outra para poder identificalo mellor. Todo diante vosa. E saca nunha de súas mans un anaquiño que, bueno, é un cacho xeitoso do que vía de ser unha mezcla entre pelo do que sería un lobo o pelo dunha especie de reno xigante e de repente un amasijo de carne que se ve mal. E Lara, tira religión. Aí voy. Joder. Vai a saber que cousas son, O sea, sabías ou tes aí na cabeza de que, bueno, hai criaturas que están corrompidas pues bueno, teñen esa... non sabes o que é. Non sabes o que é. Non tens ni idea de... Vai de ti, ao mellor estamos facendo aquí un truco de magia. Un truco de magia, claramente. Vai vos a sacar ese anaco de carne. Vai volo a amosar. Bebes isto, rapaces. Isto é o que quería. E agora ben, sabedes como acabou isto aquí? E sinala o trozo de carne. Non, pero... Dixestes que alguén o creou. Entón se alguén Sí. llo deu. Sí. Sabedes quen é o que foi? Ou como acabou na barriga do dragón? Eu vou dicir. Viñeron aquí uns aventureiros da mesma procedencia que a vós. Foron atemorizados por esta vil criatura que incluso a min xa me estaba a molar estos días. E o que fixo foi que lle deron isto. Algo tan terrible que afectou á criatura para que tuverades que loitar no estado en que se atopou. Voume quedar con isto, pero douvos de regalo esta información. É un favor que querería. Gustaríame... Glifo, que che vai a pedir? Xa verás. É algo que ten que ser unha navalla de doble filo. Por iso che pregunto a ti. Algo... Hai un fillo. Si non, o primogénito. Sabes, joder. Do primogénito de que... Eso non é un favor. Mira, fai Non un queres favor, entregarlle o enseña. primogénito de alguén? No. Ah, mira, moi boa. Sí. Mira, cando volvades, porque vino na túa cabeza, a gorida dos homes lagalto, as linguas bífidas de Semoanlla, quero que me traes un dos ovos da raíña. Fai moitos. No. Queres chicos brazos? Podolles favor. dicir que non veñan ao pantano para que non che molesten, pero non vou sacrificar un Feito. inocente porque queiras. Non quererías que o favor se transformara nunha transacción? Eu debería che algo, No. Eu son xusta co Nunca, que fago. xa cho digo ahora, aínda que me mates aquí. Oh.
Estos homes do ben. Non creo que faga nada ca túa compañeira clériga. A ti, pequeno, gustaría che volver á túa altura? Sin consecuencias. Pregúntalle a Mirren. Eu non é a Mirren. Eu tendría que sopesar moito eso de sin consecuencias. A mí xa me intentaches esnaquizar unha vez. É o que non pasa cando Digo non poñendo queren falar. os brazos como jarras, Que mono está. Tuveche sorte de que non te transformaches nun dos meus acompañantes. E ves que hai unha voluta que se acerga. E solo te transformaches en polo e quedaches menguado. A túa compañeira quedou en ra e mira, volveu ben. Ela non tuvo máis consecuencias. Pero hubiera me gustado probar un polo dracónido, Xa bastou, devolve a miña forma bruxa. Saben igual. Saben Veñen do igual. mesmo sitio. Puto Bueno. vale. Pensadeo, eu hei de estar aquí. Tedes a capacidade de entrar outra vez. Só tedes que buscar o meu nome. Adelo de atopar. Skells. Atoparédelo no pantano cando que irades buscalo. E sorrí. Unha última duda. E isto ven da miña propia ambición e tal. Queres o corpo do dragón pa algo ou solo querías o cacho ese maldito? No. Voucho dicir, pequeno, o dragón vai me vir ben. Non lle vas a coser unha cabeza de outra cousa. Nunca se me ocurriría facer iso hasta que mencionaches. Merda. Moi ben. Vámonos. Ves que che mira con picardía para que sintas esa culpabilidade cando vexas un Non é- dragón non é medio culpa. quimera voando por aí. Agarro a cabeza. Dice, señora... Sinto a malleira que che pegaron. Sinto, sí, de... Poño, sabes, poño a man no hombro como yo fajo todo o mundo. Sinto a malleira. O sea, vina e foi malleira. Porque ademais, ti viches que estaba a vella na súa casa, os mans, o sea, ademais a escena foi un pouco tal. Había 3 kobolds que se estaban a pegar, eles decidiron matar aos kobolds e Bella empezou aí en plan, que está pasando? E empezaron a atacar, porque era fea. Foi literalmente un asalto, non... Porque era non fea. Non teño justificación, Porque era fea. Creo que esas persoas merecen que os castiguemos nós. Non, tampouco somos aquí Sí. nos verdugos, Sí. ni... Pois fai ti un trato se queres, pero non vou eu ahora aquí a juzgar a nadie. Simplemente observo que lle deron No, unha no. malleira increíble. Eses señores xuzgaron a esta señora polas apariencias e mallaron por ella. E chamaronme criatura vil cando eu non fixen nada. E tuvenlle que dar o meu manual. E Que o que era meu o manual? amuleto. Era un manual moi vello que tiña guardado. Algo... un obxecto de incalculable valor. Que levaría moito estudo por detrás. Ai, a miña mente, como esquece das cousas. E como doi cando as tes que dar para que non che mate. Vámonos. Ides vos lá. Intentámoslo, Ben. polo menos. Non ides ter ningún problema para abandonar esta zona. Tedes a carreta, os peíños de Oceanos. No, non me acordaba. Espera, Dios. espera. Vales Non atrás. poderías... Non poderías... No, revivir Glifo, o no, Oceano. detéñate. Como? Que queres que faga con esos piños? Ai, que xeitosos. No, A ver, Glifo, traemos detéñate. aquí. No, espera, no, que eu conozo aquí a xente de Salmars e son moi raros. Estánse... Cada vez que vexo que vou por aí, a gente as vexos, sabes, girarse, susurrar e dicir piños. E non sei.
xente destas terras teñen unha fijación extraña cos pés. Sí, un pouco fetiche. Podería revivelo. Ai, pero aí sí que che vou a pedir. Aí sí que vas a ter que facer o que eu che pedí. Sí, queres que traia o teu compañeiro de volta? Así o farei. No, olvídate. Cal é o precio? Non vou a sacrificar No. un rapaz océanos nun que ría isto. E ainda así eu non o faría. Así que vámonos, veña. Non se Eu pode só quero un negociar. ovo da raíña. Sí, sí. Sabedes o que fan cos ovos que non son dignos? Sos comerán. Buscade un que non o sexa. Non o botarán de menos enterrados. Xa veremos. Vámonos. Entón, con esta proposición donde a señora Skells vos propón que lle traades un ovo da raíña con tal de que, bueno, podades levantar ao voso compañeiro Océanos. Igualmente, deixo vos sair do seu cenagal, dos seus dominios, vamos a decirlo así, cunha maldición menos e un man un pouco máis baixo que antes. Agora ben, que ides facer? Entendo que ides a volver para a gorida dos homes lagartos. Sí. Ides para as linguas bífidas. Moi ben. Vamos a decir que non ides a ter problemas e esta señora vai vos a axudar a que non teñades ningún encontro desfavorable no vosso camiño de volta. Ainda que sexa fora dos seus dominios. Van a pasar unhas cuantas horas e ides a chegar cercando a noite. Por non dicir que ides a chegar á noite despois do trote que vos acabades de pegar e das aventuras que acabades de sobrepasar. E vámonos a poñer de novo, ainda que sea simplemente a modo anecdótico. Vamos a mirar aquí, preload. Donde carallo tiña os vosos tokens aquí? Ah, maravilloso, tiñamolos aquí. Vale. Ao mellor vos tarda un pouco en cargar porque literalmente é a gorida. Vale, entrades pola mesma entrada a que habíades saído. Recorredes estes pasillos pouco iluminados e topadesvos cunha patrulla que estaba recorrendos e cagando vos ben, levanvos directamente a donde está Otonkent, a raíña das linguas bífidas. Venvos a cabeza de lagarto que estades transportando. A cabeza de lagarto, a cabeza do dragón xoven zombificado. Polo tanto, non van a falar ou a mediarvos moito, simplemente vamos a mirar con sorpresa. E estades aí, na sala do trono, ca raíña dos homes lagarto, con Otonkent, esperando o que querades decir. Que ides decir, compañeiros? Aquí che traemos a cabeza de Firulax, o dragón que vos estuvo hostigando durante estes últimos momentos. Quen vai a falar non vai a ser a raíña, senón un dos xamáns. Vai dicir, al fin, xa vedes, raíña, agora que non temos tantos perigos podemos ir a un lugar onde vivir tranquilos e non ser descubertos por embates de estranxeiros e demonios. Outro sinala, un dos a man dereita sinala ao chamán, Argucias, Argucias, raíña, non lle fagades caso. Non pode dicir. Perda poder. Non pode dicir. Fala, aventureiro. O terreno no centro do pantano e os alrededores pertencen a unha poderosa saga. O silencio faise cando dice eso.
Aquí estades máis a salvo, mentres non vos vayades hacia ali. E como vos sabedes iso? Pregúntalle o xamán a Glifo. Estás acusándome de mentir. Aquí nós temos que verificar que todo este ben. Proba. Se Moaña aí. guiounos. É o que íbamos facer. Ir máis ás profundidades, vivir alá, máis tranquilos. Se fora a peor persona deixaría ir. Pero se ides, o único que ides a topar é o mellor un destino peor que a muerte, xa que algúns das almas dos que morreron ali ahora sirven á bruja. Vedes que o Don Kent quedase vos mirando. Isto hei de debatilo e meditalo cos meus ministros, os xamáns e as persoas de máis poder por aquí, porque non podemos decidir irnos sen ter unha resolución á convención. As vosas palabras son máis que adecuadas, aventureiros, e moitas grazas por librarnos dunha ameaza que podía darnos moitos máis que problemas. Por min, isto fai que a vosa confianza hacia os linguas bífidas este prácticamente garantizada, mas, como ben dictei, mañán a mañán é cando daremos o resultado de que é o que vai acontecer. Pídovos que busquedes descanso, pois nós damos vos cobixo nas nosas mellores zonas de dormir e as nosas mellores comidas. Por favor, sentidesvos como se estuverades en casa e descansade ben pola ardua batalla que tivéchedes e o encontronazo con tal criatura. Xa falei. Perdemos un compañeiro durante a pelexa. Doume conta de que volvedes 3 e non 4. Mais, que é o que pretendedes dicindo isto? Queredes celebrar algún tipo de rito funerario? Hai que celebrar a súa victoria. Descoñecemos que é o que facedes vós, estranxeiros, mais podemos proveervos o que precisedes para celebralo. Nós, non sei se escoitades as costumes que temos, pero cando alguén cai, aproveita o seu corpo como debía de ser. Todo é usable para a tribu. Podedes entender isto como algo barbárico, pero son as nosas costumes e os nosos ritos funerarios. Non ides comer os peiños de... Non. Ninguén di que vos non é un dos nosos. E respetamos eso por o que fixéchedes por nós. Polo tanto, por favor, comentádelle o pedídelle que vos faga falla aos nosos escudeiros, aos homes lagarto de máximo rango e aos nosos xamáns. De feito, incluso vos diría que foredes a falar co noso primer ministro. Está moi interesado de vos dende que subo que chegáchedes. Saurif seguramente que irá ter unha conversa con vos tres. Vale. Lara, mire, vos como estades? Un pouco Teño feita estado mellor. mierda. Si, te crecestes. Debeu de ser un efecto temporal. Correcto. A medida que fochedes vindo para aquí, destes te conta Mirrin de que ibas aumentando en pulgadas. Parece que solo se meteron contigo un pouco máis. Vale. Claro que este sitio Vinde efecto comigo, debería arder vinde por comigo. completo. Va, poñome aquí ao lado. Donde non nos escoiten. Aquí, non? Oh, sí. Sí, rodeados de mans. Dixolles que se alejen un pouco. O meu traballo é estar aquí. No. He dicho en común. A ver. Vou a Santel, No, pero... poño a pues- mano no hombro. E dixo, Sí. a ver. Acabamos de vir de matar un dragón
que era un zombie. Para ti non entendes, un zombie é un ser que non está vivo, polo tanto é moito máis difícil de matar. E non se pode Non quero comer ter- despois deso? Ou podese comer Non, mentres peleaches? está podre. Bueno, Non podre de pasou un par de días morto, sino podre de que se está pudrindo por energía negativa. É magia, para que o entendas. O sea, non podes comelo porque senón ao mellor convirteste en un zombie tamén e morres. E non podes comelo porque só temos a cabeza e a cabeza vamos a levar nós. pero a cabeza tamén se come, Non, que está podre, Vale. te estou dicindo. Vale, non, sí, eu deso non entendo, Señor, Vale. está retrasando Pois, a nosa Sí, no, conversa xa me aparto, perdón. Vale. Perdón. A ver, vinde pa aquí. A ver. Pero hai outro que se pon aí. Huevo. Miro ca cara de boche estampa la putísima No. cabeza. En vez, sabes, fai un xesto... Sí. Vos. Espero que non teñades ningunha idea nefasta. Que te refieres con idea nefasta? Nada de collerlle un ovo a esta xente. Non ves un motivo para seguir as indicacións da Puta Pedazo de- bella. bella infecta Sí, infame isa. Ahora mismo non Ademais, a podemos. título personal non quero volver aí. Pois vamos volver. Non, Non ahora, pero eu júroche que vou volver ali. A furia apreto o puño. Apreto un puño así como un meme. Como meme. Vale. Creo que deberíamos ter unha audiencia privada ca raíña para contarlle o interés da bruja polos seus ovos. Que opinades? non sei até que punto desconfiar de ambos bandos, pero bueno. Que propós, exactamente. O sea, dixelle, queremos falar contigo en privado e comentarlle a bruja ten o o sea, contarlle o peligro que pode ter isto. Vale. Non os vamos deixar na inopia, sabes? Va, estás de acordo? Sí. Pues vamos. Vale. Asumimos entón que vos movechedes para onde Sí. está a raíña. E unha vez feito isto, decides yo abertamente. Podemos falar con usted en privado? Como entenderedes, aventureiros, temos que agardar a que a resolución vos dé a confianza de que sexades e tratados como un de nós. Despois diso, sí, podedes ter comigo unha conversa. Eu son unha figura de máxima autoridade e non me podo reunir a soas con estranxeiros, porque senón os ollos dos que se opoñen a min e non mira para ninguén poderían suscitarme máis problemas non só a min, senón a todos os que están baixo o meu mandato. Se queredes Podémolo facer chegarlle aquí, algo, pero alejado de oídos. pídevos que faledes con Saurio. Se queredes dicirlle algo, el vai a ser un sabio que estea a unha altura similar á miña. E a vos de poder escoitar ben, sen ter as presións as que eu me anclo. Tedes a miña palabra de que poderedes falar con el, sen ningún tipo de preámbulo. Senón, tedes que esperar a mañán. Moi ben. Xa Fano falei, difícil Nico. o de querer salvalos, Jesucristo. Vamos.
Falo difícil que de salvalos. A reina. Joder, Man, eu intento, pero cada vez... hai que exterminar os homes lagarto. Dixen que sacrifican crías es genocidio, Mas che vale jardalo, porque os únicos que sobreviven son as crías deste sitio. Jesús. Moi ben, Vou facer un rapaces, barrio novo entón, en Salmaros. que facedes? Ahora vamos a mingunearnos cos mans. Dixo vos que falarades con Sauri das problemáticas ou demais. Sí. Si, ahora mesmo, non? Ides ir para lá, onde está o outro home lagarto. Móvenos. Vale, eso que quería escoitar, carallo. Vou vos a borrar do mapa, porque facer o... Chama fácil momento- arrastrarnos. No, porque porque literalmente sí. vedes máis cousas. Eso. Que máis dase todo explorable. No, no, basta. Non é todo explorable. Garda segredos. Ben, dadme un segundiño. Vamos a decir que petades á porta. Pues, Escoitades un firmo. Sí, podedes pasar. O entramos. primeiro que vedes é un home lagarto moi Como vello. dixestes? Un home? Un home lagarto moi, Lagarto. porque moi vello. Moi vello. Este está lendo un libro bastante grande na mesa que está nunha mesa xeitosa, ben feita. O arte dos homes lagarto está representado nesta mesa ben... non sei como dicilo, pero é dicir, vese arte aquí, vese que non son brutos e que teñen as mans para outras cousas tamén se queren. Este home pecha o libro no momento en que accededes. Ah, vos sodes os aventureiros dos que me faleu. Tiña moitas ganas de coñecervos a vos. Parecedes persoas máis que curiosas. E polo que oín tedes certa amizade. Ou dades má sensación de que poderedes ser máis amistosos que calquera outra criatura que poidera pasar por aquí en moito tempo. Veña, chegademos. Non teñades problema ningún. Non hai máis illas. Póñeme, Sí, fajo sí aí un que hai, squat, putísima madre. Sí Un que hai. rico mi pelo. Sí que hai. Ves que vos achega, levantas este home vello, parece que os anos non o perdón. E achegan vos uns pequenos taburetes, tamén moi xeitosos. Unhas pequenas cadeiras para que poidades sentarvos e poder falar tranquilamente con el. Dadme un chegados. segundo que me están chamando. Bueno. Sí. Bueno, Sen ningún a ver. problema. Mentas imos planificando. Que ides facer? Díxonos- Apuñalalo? Sí. comelo. Comelo? Díxonos a raíña que querías que deberíamos falar con usted. Eso é, efectivamente. Aínda que podedes ver que temos máis problemas dos que deberíamos, hai un enemigo común tanto para vós como para nós. Non sei se me podedes dicir ou confirmar o que eu sospeito. De onde vides? Da ciénaga. Non do a vosa saída e a aniquilación de tal criatura. Aquí os rumores propáganse rápido. E as noticias sobre que un dragón foi aniquilado tamén. Refírome de onde vindes? Cal é a cidade que viñedes, aventureiros? Eu vimos de Salmars. En misión diplomática. Sí. Non vos vou enganar. A maioría dos aventureiros que suelen pasar por aquí non veñen coas mellores intencións ou directamente só veñen bandidos, trolls,
ogros e criaturas que nos queren mancar e facer dano. A xente tedes que perdoar tanto a raíña como aos meus concidadáns. Levan unhas semanas un pouco tensos. Moitas criaturas do Cenagal están, dándonos máis problemas do que deberían e sufrimos uns cuantos ataques de humanos e outras criaturas que en principio sempre se tachan de máis civilizadas, ou máis que nós, polo menos. Es que colle un vaso de auga e bebe algo para calmar a gorxa. Nós solo queremos vivir tranquiliños. Somos unha raza pacífica e gústame instruir aos meus compañeiros e cidadáns a que vivan con esa tranquilidade, con esa diplomacia que está tendo vos. Ben, polo que oín, non lle fixeches ningún tipo de dano a ningún dos nosos. Todo o contrario. Decidichedes falar con eles en todo momento. E iso a verdade é que calma o meu corazón de home vello. Sei que este día chegaría, pois nos esparcimos os rumores, nos fixemos ou axudámonos, mellor dito, para que os vosos dirixentes enviaran un grupo para aquí, pois necesitamos unha alianza. Non sei se escoitachedes xa de outros compañeiros ou mesmo da raíña que é o que aconteceu coa nosa antigua morada. Pregúntavos directamente. Dixéronlo. Non o lembrades, polo menos. Dixéramos que esta non era a súa casa principal. No, Viñeron claro, que aquí se despois moveron do que por os aquí e expulsaron. Claro. Está en jarra con alguén. Supoño que eso ten algo que ver co prisioneiro que tedes nas celdas que non podemos ver. Xusto. Xustamente. Nós vivíamos máis cerca do mar, nunha gorida espléndida, donde tiñamos aí un bo refuxo para as crianzas. E non tiñamos ningún problema. E boa pesca, boa comida, vivíamos ben. Mais, dende hai uns meses, atacáronnos os demos mariños, ou como vos os chamades, os sahuanguis. Recoñecedes Joguines, polos dis. nombres? Sí. Os orcos. No, os demos mariños. Unha especie de tritóns das profundidades. Unhas criaturas demoníacas expulsáronnos e mataron a moitos nosos. Vímonos obligados a retirarnos para aquí e dende aquela temos bastantes conflictos cos chamáns. Non querían vir aquí, querían interesar máis nas profundidades do Pantanal, do Cenagal do que vos chamades o Cenagal de Hull. Mais a raíña, eu e uns cuantos que están partidarios de min, de nós, queren rearmarse, forxar alianzas cos Coalins, os Locaza e os Merfolk para poder acabar con estos demos. E claro, aí donde veñen o que fixeron a facer uns cuantos compañeiros que xa falaron duns aventureiros similares a vós. O noso pequeno grupo que foi enviado por min mesmo, Garú, Achuak e o outro rapaz que tiña un pseudo dragón no seu ombro foron a comerciar e obter armas de uns humanos que, non nos facían tantos ascos como os compañeiros que detendes vos en Salmars, que parece que nos repudian algo máis. Voume demasiado polas ramas. O que quero é facer unha alianza. O que queremos, a raíña e nós,
e facer unha alianza con Salmars para poder loitar contra os Awangis. E que ofrecedes? Apoio militar mutuo. É un exército formidable. Enviaremos a uns representantes a Salmars no caso de que a raíña conte con si e este conforme desta alianza, que o máis probable é que sí, e máis despois de destruir aquela criatura. E loitaremos todos contra a ameaza común, porque vemos digo unha cousa: os Awangins non se separarán con solo nosco. E no momento en que veñan a por nós, despois irán pola vila de Salmars. Están argallando algo. Senón, non conquistarían a nosa gorida e se quedarían alá. Oiga, Que me decides? depende. Bueno, está ben, vos non sodes os dirixentes que os que están alá, solo uns representantes e diplomáticos, entendo. Sí, e tomar esa decisión quizás non é nosa responsabilidade ahora mesmo. Non vos preocupedes. Coñezo ou sinto a vosa boa vontade. E xa vos digo, non haber feitos o que moito houberades feitos ou moito houberan feito no voso lugar, danvos bastantes puntos para que forades de confianza. Hei de falar por vós. A min estadesme tratando como un máis, e por min tedes a miña confianza. Non sei se vos podo axudar nalgúnha outra cuestión agora que estamos. Eu, como podedes ver, falo bastante ben o común e teño moita experiencia en bastantes cousas. Quenes son os poderes políticos dos líderes dos lagartos? A raíña é a máxima expresión de poder. O que di ela vai ou faise como vontade. Mais non hai que evitar recordar que os xamáns e certos figuras dentro do que é a nosa milicia teñen unha voz e un voto con bastante poder. E poden facer que incluso os nosos cidadáns lagarto tomen decisións contrarias ou podan encamiñar a ruta da tribo a outros sendeiros. Dende logo, eu son outra das figuras importantes e non é por botarme flores demais, pero son unha voz que hai que ter en conta. Eso é o que podo dicirvos e o que vos pode guiar. Mais tende ollos. Eu sospeito de que os xamáns intentarán calquera cousa con tal de calarnos a min e aqueles aos que non os sigan. Non sei que é o que se traen entre mans, e non creo que moitas das ensinanzas de Semoanya nos leven aos camiños que eles nos propoñan, mas siguen sendo unha voz que conta co apoio da cidadanía. Non sei se me explico. Que facedes, compañeiros? Pregunto vos eu como máster. Iremos Porque celebrar. Isto temos que falalo con escala, porque é unha decisión. Sí. Primeiro, que creo que non nos incumbe directamente, que non é realmente responsabilidade nosa. Ajá. E segundo, que a meta cando vimos por aquí. Perdón, repite que non se che escoitou moi ben. Que non era a nosa meta cando víamos por aquí. Cal era a vosa mente? Averiguar porque estaban acumulando armas. E cumplíchela? Sí. Sí. Bien. Perfectamente podería escoller irvos e xa está. Tamén nos ofreceron ir en misión diplomática. Unha parte do Consello, outra parte non. Sí, bueno, eu o consello non o teño tampouco moito de cara, porque estamos aquí, sabes, en plan, vamos a ir falar con ele. Perdón, non estamos falando con este
Sí. Estades argallando entre vos. Sí, non vos preocupedes, eu vou ao meu cuarto. Si non, eu vou momento. escoitando por aquí o momento. Sí, claro. No, eu aparto un momento, vedes como vai vello, abre unha porta aquí algo grande. Vou a coller algún libro e debaticio entre vós, na vosa A ver, privacidade. que eu consello moi ben, pero a mitad... Quero dicir, a mitad se me caen mal, e outra mitad son uns falsos, e... Sálvanse un ou dous. Sí. Temos a Leander, que é un genocida. O sea, sálvase un ou dous, punto. Non poña mano no por ningún, e máis ben un que dous. Temos a Bella, que parece que o que lle interesa é o mellor para as almas, así que non lle vou ter en conta. Temos a Enana, que interésalle O negocio. sí, o seu negocio e tal, polo tanto, ok. E pois temos a Primewater, que non che vou mentir, non me ten boa pinta. A ver, é un señor, sabes, local, é un... Posiblemente trafique en cantidades pequenas e controle a base de impuestos ocultos, sabes? Parte do pueblo, ok. E depois É un mal menor, eu ese señor vexo como un mal menor, sabes? Depois está o líder, o alcalde, ou o que sea, que parece que non está posto para o que ten que estar. O sea, ese señor dá moito medo. O señor dá mal rollo, é o exemplo perfecto dun tío que é moi bueno, fala moi ben, está todo moi ben, moi limpo, demasiado limpo. No, a min dame a pinta máis ben de que é un títer. De que é un man Eso, a ver, non quería dicir un aí. títere, pero que ten uns motivos ocultos moi chungos. Porque senón non me explico poñer tan boa cara, sabes, como un semejante grupúsculo de energúmenos. Eu creo que se tuvera motivos ocultos sería máis eficaz, pero realmente está facendo un traballo pésimo liderando os almas. A ver, aquí está regalando a pasta aos que entran, ti que si a todo, buscando... con cara a xente que non coñece desesperadamente, sí, sabes? O sea, no. Está buscando formas de solucionar problemas que el non é capaz de solucionar. Polo tanto, non creo que sea tan malvado, máis ben eu penso que tocoulle ser ahora o líder e ten que apechugar que a responsabilidade non é capaz, así que tira cartos ao asunto. O que pasa é que está tirando os cartos des almas. Polo tanto, estáse metendo máis en problemas. Claro, e esa xente que lle temos que consultar estos problemas. O sea, é a xente que lle vamos ter que consultar estas cousas. Claro. Son cousas graves. A ver... Eu xa digo, se me piden que masacre os homens lagarto... No. No. Rechazamos. Eu non o vexo, o sea, pareceme xente recibirnos ben, non, sí, pusernos a prueba tal como calquer outro, sabes? O sea, o mesmo que se non nos coñeceran hubiéramos chegado á cidade de Salmas sendo outra facción a ver como nos hubieran tratado. Non tengo problema. Eu que non quero que nos usen para motivos nefarios. Vale, a miña pregunta é se lle vamos a dicir entón as almas o que está acontecendo aquí e a posición desta xente. Vamos a dicir... A ver, podemos transmitir o mensaje que nos acaba de dar este home, que os homes lagarto queren unha alianza con Salmas para acabar cunha amenaza maior. Simplemente. Poden rechazar a alianza, pero polo menos saben que coidado que hai xa juaguins por aquí, aínda que non axuden aos homes lagarto. Xa, bueno, xa non eso, xa o tema de... Non creo que Salmas ten unha posición tampouco para negar alianzas, nin... necesitan unha alianza, sobre todo tendo en conta que están sendo acosados por piratas tamén. Están vindo os orcos, están vindo todo o puto dios. Sí. Enriba está o pueblo este do lado, que non me acordo o nombre, que é donde dixo el Lara que tuvera problemas. Sí, donde teñen o cárcel, donde lle morre o Teixeiro, donde lle morreron os compañeiros. El Teixeiro, eso. Claro, o sea, a ver, ao final estáse lles poñendo todo moi de punta, sabes? O empezan a allanar terreno e facer ben o seu puto traballo, isto vai se convertir nun polvorín de repente. Ao punto de, esperemos non veña, sabes, un margrave ou algo polo estilo do ejército e poña todo patas arriba.
Non creo. Entón vanse a cagar. O que sei é que temos que facer que os lagartos non se adentren máis na ciénaga. Iso vai ser complicado. Quizás é un motivo de negocio que podemos utilizar para, digamos, é unha base que podemos usar para negociar con eles a alianza cos de Salmars. O sea, a cambio de que non se cheguen a Ciénaga, bogar por axudalos a conseguir alianza cos de Salmars. Eu creo que o Salmars. problema son os chamáns. Están moi cerrados non súas tradicións. A facción conservadora. Che, Pero eso sempre pasa. Non todo o mundo sempre vai estar de acordo, pero eso non é claro, cousa pero nesta vez as tradicións ao mellor condenan a mitad do pueblo que se se vai cos chamáns a adentrarse na ciénaga. Canto te deixas cegar polas túas propias tradicións que non ves a salvaguardia do teu povo, pois non sei. Pero bueno, o dito eso non nos corresponde a nós. Todo Eso nos decir, corresponde a nós. Temos unha responsabilidade. Sabemos o Pero- que está pasando, Pero eles Non- deciden se queren marchar ou non. pero nós podemos intentar evitalo. Bueno, a ver. Nós podemos intentar botarles un cable e facer que vexan a realidade, pero non podemos tomar esas decisións porque nós non somos responsables delas despois. Exactamente. Nós non somos xente lagarto. Claro. O sea, se non é esa xente, por que está aí? Non fai falta ser da mesma especie para axudar a outros. Non digo non Claro, axudalos, que digo non- simplemente que Que nós non, non temos a capacidade de decidir por eles. o sea, non é que nós capacidade, non non coñecemos esa cultura, non temos Non pertencemos ao seu círculo, o sea, a súa Bueno, comunidade. Despois Pero de... o mellor o que ti che parece correcto, para eles a súa tradición indica que non o é. O sea, hai que cambialo. A cultura e as tradicións evolucionan co tempo. creo que Pero non si é. Se foi moral hai 20 anos, o mellor pode ser aberrante. Por lo tanto, hai que ir cambiando. Bueno, Pero- iso non estou tan de acordo. Non. Cada un ten as súas creencias. Fascistas. Vale, agora ben. Que o quides decidir? No respecto non foi falta decidilo agora. Ides volver a Salmars. No camiño ata alá podes No, saber Cos mans. Voume Claro. ganar a confianza dos papaovos estes. o que está claro é que o que sí que tedes que lidiar agora é cos homes lagalto. E os homes lagalto, as linguas Lagalto. bífidas, o que vos dixeron é que podedes descansar. Como se foredes uns máis, ou desinvitados. A tope, a descansar. Quero Claro. celebrar que a xente. Correcto, hai que celebrar o funeral de Oceanos. Según Súa dixo victoria contra o A súa dragón. victoria contra o Firudax. dragón. É que morreu unha das bestas que unha criatura, un dragón, é que xa non é unha besta, é un dragón que asolaba e jope, importunaba a xentes e as criaturas da Cénaga. Polo tanto, vámola deixar por aquí antes de que se abra a porta e volva o noso compañeiro Sauri para saber que é o que decidichedes, se os vades a axudar. E vámonos deixar neste punto antes de que podades ir a descansar e se dé o día seguinte. E logo de eso, o mellor xa volvemos a Salmars. Non o sabemos. Polo tanto, No, todo o Vamos mundo a odia compartir Salmars. experiencia. Todos os meus colegas odian Salmars. E ora Todos dixolle os o colegas. man: que pasa cos ovos que non son considerados dignos? E o man: mira, comémolos para recuperar. E eu como, que? Que non considerades digno, non? Que se ten aquí unhas manchitas negras arriba, considerado mala... 200 de experiencia cada un de vos, por o que se fixo no día de hoxe. Parece Vaya máis que Vaya. xusto. Puta Vergonza. merda. Que susto. Se superamos o encuentro Xustísimo. cunha bruja de nivel 13, por lo menos. Si que era de nivel alto, Si que era moi de nivel alto. Ben, Home, para ter máis de 18 de DC en Jesucristo. É lo fácil, solo hai que bater en Saurip. solo hai que bater en Sauri. Hai Pa, que- pa, damos 20 de experiencia máis. Pa. Vayamos Como nel. 20, como 20. Canto é un home lagarto?
Lizard, 1/8, que Fall. creo que son... 5 é 2024. Pero sodes tres. Somos Sodes tres, tres. claro, si hai no que dividir. Eso hai no que dividir. Claro. Vamos a parar esto.